A primeira fase da reforma do Camiño Real, a mellora da accesibilidade na Rúa Fernández Varela e na Praza Manuel Escurís e a ampliación da rede de saneamento no Freixo son as principais actuacións que se inclúen no Plan de Obras e Servizos da Deputación para a Pobra. Finalmente non se acometerá o Centro Social do Camiño Ancho con cargo pos adicional, dado que a contía da subvención é insuficiente para executar o proxecto que ascende a 320.000 euros. E decidímonos por gasto corrente. Por qué? Pois porque o proxecto, como acabo de dicir, eran 320.000 euros e o adicional deste ano son únicamente 122.000 euros. Entón, nas circunstancias nas que nos atopamos, non vemos justificado que o Concello teña que solicitar 200.000 euros para unha infraestructura que, ainda que importante para os veciños, pois non é tan prioritaria como gastos sociais que se poden, ou de axudas que se poden ver que teñamos que executar en relación á crise do COVID. Precisamente eses gastos relacionados coa crise do COVID-19 ascenderán a máis de 30.000 euros que se destinarán á adquisición de equipos de protección para traballadores ou á atención de familias vulnerables. Gastos en produtos de alimentación e hixiene que se proporcionaron ás familias do noso concello con poucos recursos. Actualmente prestamos de axuda a 60 familias. Comezamos o 20 de marzo co primeiro reparto e seguimos ata o de agora. En todo este tempo levamos gastados ao redor duns 15.000 euros. No eido da Cultura realizaránse melloras na Biblioteca Municipal, mentres que en materia deportiva acometeránse pequenas actuacións en varias infraestructuras como a reforma de vestiarios no Estadio da Alta, o arranxo do peche do campo de Cadreche ou a intervención na cuberta do Polideportivo da Tomada. Temos 3 proxectos: arranxar as ventanas, a iluminación e o aire acondicionado. As 3 nos parecen moi importantes, son actuacións que non se fixeron hai moitos anos, están bastante obsoletas e teremos que priorizar no máis necesario en tal caso de que non podamos chegar a todo. Despois está tamén o Poli da Tomada, que necesita un arreglo bastante urxente, sería a limpeza de paramentos, canalóns e cuberta, limpeza e reparación.